O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, avanzou hoxe que no verán estará culminado o traslado provisional da hospitalización do materno infantil de Ourense e remarcou que o máximo interese da Xunta con esta medida é garantir a asistencia e a tranquilidade dos usuarios, pacientes e de todas as persoas que traballan no hospital. O materno infantil non ten un problema realmente estructural, o que ten un problema con os dobles teitos. Os teitos que, por paso de tempo, por diferentes intervenciones que se fixeron, agora non son suficientemente, digamos, seguros en ese sentido. E, polo tanto, como hai que intervenir sobre esos dobles teitos, ao mesmo tempo hai que facer unha reubicación, reorganización asistencial. Xa que é imposible compatibilizar a asistencia sanitaria con todas as intervencións que ten que facer nese edificio. O que se decidiu é anticipar ese traslado provisional que xa estaba previsto para reubicar a zona de hospitalización infantil e obstétrica, así como os paritorios noutros espazos existentes do complexo hospitalario. A xerencia da área sanitaria e o seguinte paso vai ser un contrato de emerxencia para facer intervencións menores que permitan despois iniciar o que é a reorganización. En teoría, en poucos días isto vai estar solucionado e xa probablemente na semana que ven xa empecen a realizarse os primeiros traslados, que será fundamentalmente o traslado de parte de medicina interna e de paliativos para el Pinar. O vindeiro luns iniciaránse as labores de traslado. Unha vez que finalicen as obras do edificio de hospitalización que se están a executar, os servizos do materno infantil reubicaránse alí, mentras se construe o novo edificio e posteriormente se derrúe o actual.